Sí. Sí, nena. Chicos, a partir de ahora se os va a ver. ¿A mí se me ve? Sí. A todos, ¿no? Vamos. La risa. Marco Antonio Aguirre. Marco Antonio. Marco Antonio. Buenas noches, chavales. Gracias por llamar a la cadena C. La magia de la radio. La magia de la radio. La magia de los chavales que son héroes. Están perdidos. Gracias por acompañar. Tú también, Maruja, Mari Carmen. Gracias por estar ahí. Gracias por estar ahí, debajo de la mesa. Gracias, Mari Carmen. Sí. Aguantamos. Mola moito esta música, Mola moito. Sí, sí. Como yo, Musicote de cuarentena. Aparte, estás pinchando ahí con 3 en raya, está de puta madre. Oh, güey. Me gusta más ese bigotón. ¿Qué está pasando, güey? Copón bendito. Todos es. Vamos, Osvaldo. Hey, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Os últimos de Filipinas. Right now, babies, ladies and gentlemen. Welcome, bienvenidos a este espectáculo, pedazo de show que vamos a contar esta noite. E para facelo preciso que aplaudades desde as vosas casas ca mellor actitude que teñades para presentarvos a Pedro Brandalí. Yeah! ¡Ey! ¿Qué tal, xentiña? Como estades? Aquí chegan os últimos de Filipinas. Sí, amigos, amigas,
os últimos en chegar, os últimos en facer directo. Se cadra xa cando non hai cuarentena, pero tanto nos ten, porque aquí estamos. Pero, aparte de Osvaldo e de un servidor, tamén está aquí Marcos Pereiro. ¿Qué pasa? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos, amigos, amigas? ¿Cómo estamos aquí comandando un pouco os mandos da nave do misterio que vai suceder aquí? Nada, eu moi contento de ser un dos últimos de Filipinas. Como ben decía Pedro, todo Dios, todo Cristo, todo María Santísima fixo en directo, e aquí estamos nós facendo un directo a 4, un programa novidoso no Facebook. Nada, e vou dar paso a un dos máis grandes, a Federico Pérez. Un aplauso virtual para él, claro que sí. ¿Qué pasa, chavalada? ¿Cómo estades? Ei, Pedro, Osvi, Marcos, ¿qué pasa? Que non tendes horario, nin tendes nada, cabróns. Non había unha outra horiña para facer un programa, non? Tiña que ser ás 12 da noite do 1 de maio, o Día dos Traballadores. Que ironía, aquí estamos nós. Pero bueno, que carallo, non sabemos cando imos cobrar, pero o importante, como dixo o piloto das Torres Gemelas, é non levar un golpe. Ese foi o primeiro, o segundo dixo, dalle que libras. Bueno, pois nada, tíos, aquí estamos, ímonos pasar de puta madre esta horiña ou que sexa, que total mañán é festivo, e nada, dou vos paso outra vez con Osvaldo. Osvaldo, todo teu. Que pasa, boa, que ben. Este musicote que estades escoitando é gracias ao noso DJ desta noite, o señor DJ Marcos Pereira. Gracias, a canción é deste famoso King. Ben, pois imos comezar co primeiro dos retos. Eu vou propoñer un reto, unha forma, un tema para falar cos nosos compañeros. Cada un de nós vai propoñer algo para falar ou para facer todos xuntos nesta oriña, non? O primeiro reto que eu propoño, a primeira conversa, nestes tempos de incertidumbre, vou falar do futuro. A mí me chama moita atención eso dos como serán esas conversas dos avós e avoas cos seus netos no futuro, non? Esa rapaza que lle pregunta a súa avoa: Avoa, contame cando fuches influencer das cancelas. Contame como facías, que post poñías. E a abuela contéstalle: vai buscar o Instagram o fallao e contocho. Entón, esas tatuaxes, non, que levarían que lle explican os tatuaxes os netos, as netas, todas esas cousas, quero que nos contedes un pouco como é a vosa visión de futuro con respecto que está o que pode pasar, non, no futuro. Entonces, algún de vos abro esta mesa de debate, podemos intervir en calquer momento. Como imaginades ese futuro dos avós e avoas nesa conversa con eses netos? En plan, avoa, contame como foi a desescalada. Como desescalaches ti? Ese tipo de cousas, non? Non sei, para a proposta. Adiante, compañeros. Imos dicir que ningún de nós sabe do que vai falar ou que vai propoñer ao compañeiro que está falando, ou compañeira. Dalle, Pedro. Pues nada, a verdade é que isto vernos de maravilla para poder fachendear no futuro, non? A partir de agora xa temos a nosa guerra civil, xa temos a nosa fame negra, xa temos o noso acontecemento histórico para decir ai, que vos queixades de vicio, isto de agora non é nada, vos tiñades que vivir cando foi o do coronavirus, mi madriña, aquelo si que eran tempos difíciles. A partir de agora xa todo vale. Sí, É dicir, con ter vivido isto, xa está, é impresionante. Unha cousa, un aviso importante, a xente está por aí no Facebook poñendo cousiñas, podedes lanzarnos preguntas tamén vos, Pero sí, a partir de agora xa vou empezar a presumir. Podedes nos poñer a parir, podedes mandarnos a merda, que, bueno, estamos moi afeitiños,
Pero con respecto ao que lanzaba Osvaldo e o comentaba Pedro, joder, por fin, tío, por fin se van deixar de facer películas sobre a Guerra Civil Española. Eran unha puta mierda, hasta as putas pelotas del frente de no sé dónde, del frente de no sé cuánto. Por fin vamos a empezar a poder facer películas sobre a cuarentena, o COVID-19. Claro, o que decía Pedro, non? Que empezaremos a fachendear, ai, meus netos, nós vivimos unha época jodida e non unha puta merda da Guerra Civil Española. Abó, e canto tempo foi? A ver, foron 50 días, pero me cago en Dios, é como se foran 5 anos. Ahora xa non aplaudides como antes sí que aplaudíamos, me cago en tal. Antes aplaudíamos 3 minutos. Que cousas aquela. Que tradicións, non? Un saludo para Artemi, que está con un cacharro tamén. Entón, Marcos, alguna propuesta sobre o futuro? Non, sobre o futuro, pois seguramente isto vexamos como unha normalidade, non? Con unha normalidade na que, como ben dicía, Federico, diremos, coño, pero que mal facíamos isto, non? Que mal facíamos. Ímolo ver, sobre todo, imos aprender moitísimo, e dicir aos nosos netos, vai ser o día a día. Eu son partidario de que isto vai ser o día a día, que dentro de cando teña netos, pois realmente non sei sexa o pan de cada día, pero que é como quen vai a misa, é dicir, unha cosa con normalidade, un confinamiento, pois sí, que sexan preguntas como que facías ti na última pandemia? Onde estabas na última pandemia? Onde estabas ti pois, coño, estaba na miña casa. E que che digan, pero abuelo, onde estabas na do 34? Coño, na miña casa. E digan, onde estabas na do 43? Coño, estaba na miña casa subacuática, na miña casa, porque hai que darse conta que construcciones Varela vai moi fuerte, vai construir debaixo da auga desde pouquísimo. Sí, porque isto o coronavirus isto vai para largo. Sí, isto vai para largo e vai haber un calentamiento global. Home. Abuelo, cuéntame cuando había porque ahora porque imagínate que ahora esto se demuestra que realmente o virus hai que matalo, o sea, que ahora vai vir calor, vai vir para a semana que ven 70 grados, ¿no? Vai vir ahora aí 26 grados en Murcia. E se descubre que o virus morre con eso. Hostia. Marchamos todos para Murcia. Entonces, hostia, sería unha putada. Todos para Murcia. Pero por murcianos, sobre todo. Pero o Trump non pode ir a Murcia, non entra todo Trumplandia, non entra en Murcia. Entonces eles dirán, hai que quentar todo. Unha pregunta que lanza así aire, falando desto. Vos se credes que Kim Jong-un está vivo ou non? Está vivo? Está, sí, vírono en Carballo onte. Unha cousa que está dicindo Touri que isto non é en directo, isto sí que é en directo, Touri, por favor. Que falta de confianza, estás en vivo en directo, Como, mira o guión, aí que está, o guión. Osvaldo fixo os deberes e todo, Olla por folla, guión. Fede responde. Touri, un abrazo. Quiñón estaba en Carballo, está aquí, frase 4. Quiñón estaba en Carballo, que o viron, porque realmente veo a mina de Barilongo a buscar cousa que lle gusta a él, petardeo fuerte. Mandanga buena. Claro. Nos pa mandanga buena, vamos a Vila García. El pa mandanga buena, vaya minas, hostia, vaya mina a petardear fuerte. Este ano os Fuegos do Apóstol amenazou de facelos el tamén. Entonces vírono por aquí, aparte justo allí cortar o pelo aí a reta de Rus. A reta de Rus, que yo rapan moi ben así por esta zona. Pues queda aí un niño de carritos aí arriba, pero por aquí abaixo está moi ben trasquilado. A verdade que no así Ronald Trump. Es outro precio.
do Es un tema tropezo. que xa que sacaste de este asunto do coronavirus, non é o tema que quero sacar eu, pero hai algo que eu me estou dando conta que non se está tomando medidas, non se están tomando medidas Dijo Nacho Vidal. A ver, aí ven o Marcos reivindicativo, Estamos moi preocupados si quisimos ser económicamente desto, pero hai algo que non se están tomando medidas que é no asunto do intrusismo. É dicir, Non o podo tomar en serio. está a xente que en que momento a sociedade, o gremio, por exemplo, de peluqueiros se vai poñer o grito no ceo. En que momento? Porque está a xente nas súas casas cortando os pelos e van ir arriba. O gremio de panadeiros. Eso, eu estou vendo que se vai tomar polo cu todo isto. O sea, eu ahora mismo en Carral, en Carballo, en sitios onde se fai o pan, están ahora mismo en pé de guerra traballando na clandestinidade, intentando frenar esta ola de pseudo panadeiros. Canta razón tes, tío. É que a xente está aprendendo a facer cousas na casa por riba das súas posibilidades. E que vai pasar, por exemplo, cos gimnasios? Que agora a xente tamén fai gimnasia na casa. Que vai pasar cos gimnasios? Non que isto está moi mal, Incluso que vai pasar cos curas, que a xente está rezando nas casas, xa. Incluso Eso xa había deso, pero bueno. Uf. Sí, pero abres debate aí, non, Marcos? Eu quería, como tocaste deste asuntiño, quería eu aquí, a mellor este tema non se tocaba, entón dixen, hostia, vou meter, porque estou preocupado. Estou preocupado porque, ostras. Claro. Pois eu penso agora que tocas ese tema, eu penso que é todo unha, non sei, non é unha estrategia, porque realmente isto sobreveu incontrolablemente, pero eu penso que hai interferencias. Sí. É Kim Jong-un. Tenes que desculpar que últimamente estou practicando con José Luis Moreno, escapánseme cousas. Adelante, Fede. É curioso porque eu penso que estamos asistindo Pero que merda é isto? Sigue, Fede, sigue, que estaba moi interesante. Estamos asistindo. Estamos perdendo audiencia, Estamos asistindo. Oye, isto hai que darlle un saludiño aos que están nos mandos técnicos, Aí está Ángel, Ángel é un mono borracho. Non sei se queres sair a palestra, pero aí están. Bueno, Fede, continúa, Fede. Fede, sí, por favor. Mono borracho non era en... Bueno, é igual, non me vou meter en líos. Eu penso que estamos asistindo ao renacemento do novo capitalismo, non? Pedro Sánchez fala dunha nueva normalidade, que é un nome de orquesta que estaba jodida, e que a refixeron, non? La nova Filadelfia, la nueva normalidade. A los timbales con Chusmani Sánchez. Entonces, eu penso que isto que decimos de que nos estamos empezando estamos volvendo ás nosas orixes, facer pan na casa, rezar na casa, facer todo na casa e tal, bueno, o de ter relacións sexuais na casa, eso eu non sei vos, pero eso é o que menos estou facendo na casa. Bueno, este era un tema que prefería non tocar porque eu estou aquí na casa dos sogros e prefería non entrar neste debate. Vale, bueno, pois ben, entón o que quero dicir é que estamos asistindo a un renacemento do novo capitalismo no sentido de que volvemos á orixe, non? Volvemos a facer pan hasta que, así que pasen 2 semanas, de repente, alguén, eu mismo, que fago pan algún día, direi aos veciños, oye, que vos parece se me levanto eu ás 5 da mañán e fago así
cozo un pouco así para os 5 ou 6 que estamos aquí, e xa vos lo levo a casa e dadesme así 20 céntimos e tal, vale. E despois ás 3 semanas direille aos da aldea toda, que son 40, oye, mira, que vos parece? Eu levanto-me, fago pan para todos e tal. Entón estamos volvendo as orixes, non? A recuperar a forma en que empezou todo o tema capitalista. Bueno, pois ao final todo quedará no mismo sitio. E digo unha cousa eu, nesto de volver cara atrás, porque isto está vindo moi ben á natureza, non? A natureza está recuperando o que é seu. Andan os jabalís por aí recuperando espacios, cervos. Sí. Benvidos ao servizo de RD. Onde vai parar? Porque empezou a haber jabalís por aí, logo cervos. Acabaremos nos dinosaurios outra vez. Vos que pensades? Volverán os dinosaurios? Home, pois, joder... Home, algún xa había. Agora que falas de política, pois sí. É moi probable, É moi probable. que os dinosaurios... Hace 65 millones de años. Están volvendo a natureza, dende logo está pillando o seu aí xabarís nas rúas. Hai xente que nunca colle un sacho que está dicindo, pues voy a coger algo y voy a plantar aquí en mi terraza unas patatitas. Y eso está bien, ¿no? Pero volvendo un pouco ao cambio, non, que vai haber, como ben dicía Fede, non? Como pensades que serán as verbenas do futuro, non? Por exemplo, hoxe a festa é o combo confinado, toca as 5:30 na praza do pueblo, bailan a unha distancia de 1,5 metros. Claro, ten fácil solución, a verdade é que o asunto das verbenas ten unha solución fantástica. Eu non sei se o vistedes, pero en Dinamarca celebrouse xa o primeiro concerto multitudinario e era unha esplanada grande. Aquí hai polígonos a tomar por culo, hai polígonos sin acabar de construir, porque non lles dou tempo. A ver se agora, cando saíamos deste, que sea outra, mellor, eu que estou aquí confinado, agora saio daqui, vou un día pola autopista a Laracha e está o polígono aquel de Laracha, está acabado. E eu... Pero, se sigue con esplanadas, eso vai ser... Fixose un concerto en Dinamarca, creo que foi, Dinamarca ou en Rusia. Un sitio grande. E entonces, coches así como en gris, non de color a película, en brillantina, sabes? Coches. O sea, eso aparte, nos aquí en Galicia, eso ímolo facer de puta madre, porque eso, nas verbenas xa hai o que é unha infraestructura logística de xente leiras para aparcar coches, eso está xa controlado. A orquesta aí, pero sin vatios ni pollas, sin altavoces, sin nada, e despois con emisora de radio, e estás no teu coche, cos teus 4 colegas facendo botellón, sintonizas 108.4, por exemplo, que diga a verbena, o que diga a comisión, e dirá outro, no, me cago en tal, 93.0. E sintonizas e aí escoitas o concerto. E iso é o que fixeron en Dinamarca, nos coches, ca radio. Pero en Dinamarca son bastante sosos, home. Eu penso que deberíamos instaurar o baile do borracho, sabes? Este baile, sabes que nas verbenas os borrachos bailan solos, non? Buscan un lugar onde haxa lama, aí que vas estar ben fresquiño. Hostia, e aí daquela 3 ou 4 premios deso. Aí sabes, e bailando aí tranquilamente. Decir que está a xente comentando no Facebook, de feito nos comenta Belén Seoane, que agora estamos en período de carestía de azúcar, que agora a levadura xa hai, pero que non temos azúcar. Me cago en la puta leche. Como vos deixa eso, Sin azúcar. ¡Azúcar! Non sei botarlle sacarina, glucosa. Non é o mismo. Efectivamente. Comentádenos por aí. No, pero eu coñezo un par de amigos que por un prezo razoable teñen unha planeadora
e poden traer azúcar de onde queiras, Todo sea por endulzar. De feito, van facer unha serie para Antena 3, sea Huevo Fariña, ahora chamase Azúcar. Azúcar. ¡Sabor! Azúcar. El tráfico de azúcar en Galicia. Se for a galega sería sacarina, que é un pouco máis suave. O edulcorante. Que é edulcorante. Edulcorante. Sería edulcorante. Edulcorante ten nombre de actriz de telenovela. Edulcorante en el papel de Rosalinda. Pois, o que falabas das verbenas, joder, que eso é algo tan galego casi como apóstol. Como lavar os dentes con auga ardente, que decía a señora... Temos que facer un comentario, unha mención especial á nova directora da OMS, a señora que di que hai que lavar os dentes con... Vos sodes uns cajicas, dillo ao final, que cousa máis bonita. Falando das verbenas, joder, pois nada, supoño que haberá que guardar as distancias de seguridade respectivas. Imagínate unha orquesta que antes eran, por exemplo, o Combo Dominicano ou a París de Roya ou a Panorama, que eran 20, pois agora serán 10. Entre cada un, pois, poñen unha pantalla, por exemplo, hoxe ven un trompeta e outro trompeta toca desde a casa, pero vexe na pantalla. Igual, no público igual. Pois, mira, por exemplo, en vez de ir 5 que hai na familia, van 2, pero levan cada un o seu móvil, e no móvil está o outro, eu que sei, para tal. O que pasa é que, bueno, aí van sufrir moitas comisións de festa, joder, quen paga a festa? Claro, non, e a procesión... No, xa para rematar isto, entón eu o que propoño é, para abaratar costes, pois chamade, sin dudalo, a un dúo abaratache os costes. Totalmente. E mantén a distancia. Mantén esas distancias. Hostia, pero seguramente, o sea, 2 metros teñenos. 2 metros teñenos. Entón, chamas os tristes e acabas cando os deus. Baratos e tal, aparte os tristes son xente que leva moito borracho, quer decir, xa vai a xente bebida da casa. Xa vai, sí, eu vinos e a verdade que están de puta madre. Non sei, é un pouco a miña visión. É unha boísima proposta. Os tristes, pon os tristes na túa vida, pa cando lista de Spotify, non estou mirando se teñen lista en Spotify e non vexo lista en Spotify. Non traballaron. Non quixeron, creo. Non quixeron. Pareceume entender que non quixeran e tal, porque o tema dos royalties. Sí, o tema dos royalties leva yo todo. Vos sabedes que Michael Jackson comprara os dereitos dos Beatles, toda a pesca aquela. Entón, despois, agora a persona que lle leva os dereitos a Michael Jackson, os Beatles, pois comprounos tamén aos tristes. Michael Jackson. Atención, di por aquí Pedro Ruiz, non sei se sabemos se é o humorista. No, esperemos que non. Vamos, un saludo para Pedro Ruiz. Pedro Ruiz, que quere unha sesión Bermúdez de los tristes, a ver, que onde se contrata isto? Eso, pues, por teléfono. Que nos diga onde é, que nos lle transmitimos o recado, porque nós temos así moi bo rollo con eles, que nos diga, Pedro, coméntanos onde está, bueno, aí por privado falamos e xa amañamos, vale? Perfecto. Ben, pois, Pedro, qual é a túa proposta para xogar? Pois eu quería preguntarvos, porque sei que para a xente que, como a nós, e a xente que nos dedicamos ao teatro, ao mundo do espectáculo, que incluso dixeron outro día que éramos cultura, non sei se... Eu quedei así un pouco frío. Dixeron, non, vos como membros da cultura, pois vos como membros do espectáculo deste mundo, claro, ahora isto vai tardar moito en volver a de feito, moitos, se cadra non poderemos volver a traballar do humor, de cómicos. Que profesión ides coller? Que profesión ides abrazar? En que vos ides a reconvertir? Xa que o do humor non se vai poder vivir, porque non vai haber público, que profesión ides... Que nova profesión ides coller? Pois eu teño unha idea que penso que a verdade que non se está contemplando por aí, creo que é algo que pode ter moito futuro, e máis, quería volo propoñer a vos tamén, teño unha idea de facer así programas
desde a casa co móvil. Quer decir, Eso guai. dá moito carto, eso dá moito carto, aparte, hai pasta a tomar polo cu, moito carto. claro, ti sales cunha bolsa de jadis na cabeza, malo será que non che caia algo, ou que sei, ou bebendo unha estrella Galicia. Entonces, bueno, ganar moito non ganas, pero, bueno, polo menos pasar o tempo cos colegas. E isto? Sei que che pico o lombo, cabrón. E entón... Sí. Pois eu como profesión, a min gustaríame, vamos, se pensara nunha profesión, unha sería manager dos tristes, sería unha das profesións que a mí me gustaría moito traballar. Por outro lado, home, non sei se isto de internet dará para moito, non? Pero eu penso que hai unha profesión que ten moitísimo futuro, que é paseador de nenos. Eu, por posible a pasear nenos, vamos, Falando de Michael Jackson, pois... Tirei por aí. Pero bueno, perdón. E despois... Nicho de mercado. Non, e ademais a mascarilla ha venido para quedarse. A mascarilla, a partir de ahora, temos que acostumarnos a levar mascarilla. Entón, calquer industria que vaya por aí, eu penso que iría ben, non sei, fabricante de mascarillas, de alcohol, de man, de guantes de látex... Ois, pero o da mascarilla, eu estou encantado cas mascarillas, porque a mascarilla, os que somos así un pouco feos, tápanos, tapa, sabes? Entón, todo o que tape ven de maravilla. Eu, de feito, poño a mascarilla e a xente di, hostia, que é Brandariz ou é Brad Pitt? Podes que me quedan dos dous. Sí. Eu a mascarilla, como dixo Luis Álvaro, eu poño para bostezar porque é máis contagioso que o coronavirus. O bostezo é moi contagioso, entonces tapache a boca, non contagia o bostezo. Isto é maravilloso. E abriga isto. É abrigosa. Unha maravilla. Aparte das mascarillas ten ese rollo fantástico que é o mesmo que pasa no entroido, non? Que ti vas ca túa caretiña, bueno, o outro ven ca súa caretiña, arrimas a ti e dixe, que, non me conoces? É genial, é unha genialidade, eso é... Pero cambiando a voz, non me conoces, non me conoces. Móvese tal en plan, esperando que diga, sí, joder, son eu. Sí, claro. É maravilloso. Eso é maravilloso. É un peliqueiro con mascarilla. Claro, bueno, este entroido pode vir moi fuerte. Moi fuerte. E Marcos, que profesión terías? Pois non sei, a mellor é o momento pois no que debería de dar o paso a algo que sempre quixen facer na miña vida, que é algo que, joder, que eu teño aí sempre foi unha ilusión, que quixen ser deso, pasa que, joder, non lle vía eu así moita salida, pero ahora como creo que é o momento da política, é o momento no que a política pois vai estar aí, vai ser o que nos saque desto, porque senón non hai... Non falo dos que están, falo dos que veñan, dos que son os que nos van sacar de aí, e eu creo que aí é onde eu creo que vou facer o que eu realmente sempre quixen, que é, joder, ser taquígrafo. Non, pero taquígrafo non, pero parece que está en un call center. En plan, no, pero ser taquígrafo e estar aí, sabes, si, joder, poste o que queiras, si o que ti escribas, eso vai ir po BOE. Iso sí. Non cho revisa ninguén, eso non lo revisas. Bueno, así se entenden a maioría de BOEs e de leis que quitan, claro. O BOE de onte era para entendelo, co das fases e todo, me cago en 10. Bueno, joder, a ver, está ahora tamén... Isto tamén quería eu que ahora, xa que sacamos o asunto do BOE, me cago en hasta la puta leche ya, joder. ¿Qué pasa? Aquí ni Dios en su puta vida nin sabía que existía o puto BOE
Ahora, todo Dios sabe de leyes. Todo el mundo sabe interpretar o puto BOE. E de tomar polo cu, joder. Se non pasades do puto titular, tío, que o BOE ten... Joder, que cojones va a ler algo que non ten fotos? A mí non me engañades, está desflipado, que non lee de lo puto BOE, e están aí, es que ya lo dijo en el BOE, vai tomar polo cu, no BOE non puxo nada, que non ten fotos, non o liches, e entonces non sabes o que hai que facer nin o que hai que facer. Se non colles, mira, lee lo BOE e non o tens que entender ti, tens que entender. Comentan polas redes que parece que estás no box de McLaren, Marcos. Como vai o coche? Vai ben, ahora mismo creo que van a entrar a cambiar rodas e nada, en breves que conectamos xa co... Home, pois é reivindicativo, non, Pedro? Esta opinión de cada... Home, vamos a ver, pareceme moi curioso o que comentas, Chiqui, estou totalmente de acordo, pero eu creo que mira, ves, era tamén, aparte de taquígrafo, unha boa profesión, era lector do BOE, que é, hola, te leo el BOE e te lo resumo, que eu creo que son... ¿Qué quieres? ¿Que te dé la versión de derechas ou la de izquierda? Efectivamente. Yo puta versión que te queiras. Eu penso que realmente hai quen lee o BOE desta xente é o mismo que lle escribía as novelas a Ana Rosa Quintana, igual. É o mismo. O mismo que lle escribiu a Biblia. É o mismo. A Marcos, a Mateo no, Mateo la escribiu él, pero Marcos, Lucas e Juan, joder, que por certo, a pasta que se levantan das GAE, os fillos de puta, Como? Hostia, madre que los parió. Eu son socio das GAE. Esto vai en serio, chicos. Eu son socio das GAE. Eu estive na última reunión para mandar para a Asamblea en Madrid dos dereitos. Que hai un jaleo montado con Juan, con Mateo e con Lucas de cojones, Hostia. O sea, de cojones, porque queren cobrar todas as traduccións, todo, tío. O sea, incluso as interpretacións que fan os terraplanistas, que eles fan referencia ao libro de Enoch, que o libro de Enoch non se saben onde está. Saben que hai o libro de Enoch que ven no Génesis, falase de... Pois queren cobrar, eses queren cobrar, o sea, queren cobrar os de... Bueno, un jaleo montón. Hai un fragmento do Novo Testamento que realmente é de un deles na máis, pero os outros tres, como os fillos de puta que son, copiaronlo e queren tal, que é o popular fragmento de Acabada la cena. Jesús desarrolla. Acabada la cena, Jesús se dirigió a sus discípulos e les dijo: queixo con membrillo ou tarta con tesa? Dixo Judas: eu vou aos chupitos directamente. Eso claro, eso ten dado máis cartos eso que o Knocking on Heaven's Door de Bob Dylan, entende? Efectivamente. De feito, na última reunión, Mateo díxolle a Ramoncín: tú lo que eres es un hijo de puta. Se lo dijo así directamente. Sí, na cara, aparte. Na cara, díxolle Mateo: tú lo que eres un hijo de puta. Y si quieres comer pollo frito, te agachas y vas a estar comiendo pollo frito toda la noche, cabrón. ¿Sabes lo que es el pollo frito? Le dijo Mateo a Ramoncín. Pollo frito, lo que tengo yo aquí colgado. Litros de alcohol. E cando estaban na última cena, por que comían todos dun lado? Que estaban mirando a televisión? Ou? Sí, porque é destos bares que teñen a pantalla, estaban vendo Deportivo, joder. E non era, a ver, o que hai aí son como cando foi o cambio do calendario gregoriano. O sea, cando foi Gregorio dixo: hostia, hai que cambiar o calendario, está mal. Unha das cousas que se perdeu foi que meteron o última cena un jueves. Meteron aí, pero non foi un jueves, foi un viernes. Estarían vendo o lugar. Agallos empezando. Estaba vendo o lugar, efectivamente. Perdón, era un... Sí, no, está ben. No, home, eu que sei, eu solo recordo desa tal que me contou antepasados meus que coincidiron despois con Santiago Matamoros e tal, o irmán de Kiko e de Coto, pois que contaban que Jesús estaba moi cabreado esa noite, non? Porque bueno, e o resto con el, porque tiña un rebote de cojones, tío. Realmente el levou a chavala á cena, non? Levou a María Magdalena.
Entonces, claro, iban todos siquiera, e dixo Judas, porque tío, non quedamos de vivir solos, hostia. Entonces, aí sei que houve hostias e tal, bueno. Sí, aparte de... Que pasa? Que aí era unha cena de traje. Era unha cena de traje, cada un traía unha cousa, o que sei, pois, por exemplo, que sei, San Miguel levaba as cervezas, San Jacobo levaba os bistés empanados, San Juan levaba as sardiñas, polo das cacharelas, e Judas levou a Guardia Civil. Levou a Guardia Civil e acabou todo, acabaron mal. Sí, se non fora, conta tamén Mateo nos escritos que nesta última cena dixolle Jesús a Madalena, morreaba en ti hasta que abriera el día. Creo que yo dixo así, pero resulta, ao parecer, polo que sexa, non conseguiu chegar. Al final creo que hubo tracatrá, Sí, hubo tracatrá. Efectivamente. Dixo bueno. Jesús a Pedro, sobre esta piedra edificará mi iglesia. E dixo Pedro, esta piedra es mía y me voy a papar a Madalena aquí, para allá. E hai control en Judea. E hai control en Judea, hai control saliendo de Arimatea, en la rotonda de Arimatea. En la que le va para Galilea, pues aí. Hai control por carretera autonómica. Eles estaban no Monte Sinaí, que podían quedar no Monte sin a E ou sin a O ou sin calquera outra letra, pero dixeron Monte Sinaí. Sí. Era moito. Bueno, Fede, contanos, cal é a tua proposta? A miña proposta é, é que me contedes vos que sodes así, bueno, tiña unha proposta, pero bueno, vendo por onde vai o decurso da noite, vouvola propoñer. Sí, quero que vos que sodes os tres así grandes contadores de historias, cada unha a súa maneira, grandes narradores, oradores, monologuistas, bueno, isto xa parece 1, 2, 3. Quero que me contedes cada un o conto da Carapuchiña Vermella, resumido ou máis ou menos, o conto da Carapuchiña Vermella, pero idesmo contar cada un dun xeito diferente. Osby, quero que empeces ti, quero que me contes como se foras Fernando Simón. Ben, según os últimos datos, unha rapaza saiu en horario con dato, saiu exactamente para levarlle a súa aboa mascarillas e alcohol. Levounos nunha cesta e foi ao bosque, ali atopouse con un lobo de Vox. Un Lobox. Entón, segundo que contan as estadísticas, que eu tampouco as sei todas, sei que o lobo colleu os guantes e levoullos, non? Chegou a rapaza a casa da súa aboa e efectivamente este momento no que a curva está no momento máis alto no conto. Entonces foi cando abre e dentro estaba o de Vox e miralle os ollos e dille a Carapuchiña que ollos máis grandes tes. Entonces el dixo son para paparte, xa directamente os ollos son para paparte, papouna directamente cos ollos, papouna, porque os de Vox son moito de papar cos ollos, despois non comen, pero papan cos ollos. Entón papouna, e a mí o que me gusta moito deste conto, segundo os datos, recordo, é que chegou un cazador e abriulle, chegou un echenique, abriulle e sacou a Carapuchiña e a boa a comer a un de Vox. E até aquí, e a partir de aquí, poderán sair vostedes en 15 días, 30 lo musto, 60 pode ser, Bravo. Maravilla, puta mierda de los hermanos Anders, me cago. Anderson. Bueno, agora Pedro, Aí vai. quero que me contes o conto da Carapuchiña Vermella como se foras Rajoy. Bueno, pues vamos a ver, es el alcalde que tiene una vecina que sale a dar un paseo para llevarle a su abuelita, a la gente de la tercera edad, por consiguiente, bueno, soy un poco Felipe ahí,
sale para llevarle la merienda correspondiente a su pensión que tiene la abuelita. Y en el camino, en ese magnífico camino, un camino con peaje, porque tenemos que poner peajes, pues en ese camino hay un peaje y el señor del peaje le dice, Caperucita, tienes que dejarme aquí una cantidad. Y entonces Caperucita no se lo quiere dejar, se va corriendo y escapa del señor del peaje y llega a la casa de su abuelita en San Censo. Las abuelitas viven todas en San Censo. Qué bonito es San Censo. Y Caperucita iba caminando muy rápido, porque ahí se puede caminar muy rápido. Caminar muy rápido es muy, muy saludable. Y entonces cuando está ya cuando entra en la casita, la abuelita le dice, ay, ¿qué tal, Caperucita? ¿Cómo estás? Y Caperucita le dice, ay, abuelita, ¿qué ojos tan grandes tienes? Son para verte mejor. Ay, qué boca tan grande tienes. Es para comerte mejor, porque era el señor del peaje. Sí, porque Hacienda somos todos, Hacienda somos todos. Y ahí había que pagar el peaje, había que pagar lo que correspondía. Y así Caperucita aprendió que hay que contribuir, porque España somos todos. Y España somos todos, y aprendió esa gran lección. Caperucita fue devorada por el señor del peaje. No. Bravo. Bravo. Bravo, Pedro. Ay, Dios, La niña de Rajoy, claro, era Caperucita. Ay, es verdad, a los chuches. Los chuches. Bueno, ahora, chiquitín, Marcos, quero que me contes que nos contes a todos o conto de Carapuchiña Vermella como se foras Jalloso. Ben, amigos e amigas, temos hoxe a nosa convidada, que imos contar esta historia desa convidada tan fermosa, tan fantástica, tan maravillosa, que é a nai desta neniña tan fantástica que baile tradicional galego e que cale a súa historia. Témola ao teléfono, díganos, sí, entón vaya, entón vostede mandou a neniña a dar un paseo polo monte, non? Pois nada, ímola ver camiñando polo monte e estamos a venda no vídeo wall, pola parte de atrás aí vai a neniña camiñando polo bosque, vai andando polo bosque e veites, aí está Manuel de Andrade que vai dar o seu veredicto a nena, aí temos como canta a nena porque ya está cantando. Y Manuel de Andrade dice, home, moi mal, e vou te comer. E foi Manuel de Andrade que non comera un bistec polo mediodía, comeu a nena, e comeu a nena, e aí temos como a comeu, home, Andrade, non está ben que comer a nena, pero que che dixo? Díxome, como me contestou, porque lle dixo que cantara mal, pois contestoume e díxome que iba a visitar a súa avoa. Está moi mal feito, Manuel de Andrade, está moi mal... E que fixeche, Manuel de Andrade? Pois fun hasta a casa da abuela e... Quen era a abuela? Era unha de Malvela. Era unha dar de Malvela e me cago en tal, pois, e que fixeches? Comina? Porque sempre me gusta comer un postre e non comín postre, hoxe comín a unha de Malvela. Moi mal feito, porque Malvela vai cantar un temiña hoxe con ela e non pode ser. E comeu unha. E entonces, claro, comeu a abuela, a de Malvela, e agora non hai quen veña. E entonces, que pasou? Pois nada, veo Mandianes, como sabe todo, e el, como é antropólogo, dixo, vou chamar, dixo Galloso, vou chamar a Andrade. E que pasou? Que seguramente, como lobisome, e Manuel de Andrade convertiuse nun lobisome, e
vamos a chamar a un médico para que nos diga como abrila. Abrírona con mascarilla e saliu a nena. Bravo, bravo. Son Cando- eso como cojones queres que conte. Moi ben, que está de puta madre. Eu cando pensei que te ibas polo lado cando dixeches, entonces pasou a nena por detrás pola pantalla do videogol, pensei que te ibas ir ao tema Alfonso Merlos, pero Melrose Place. Gran momento da cuarentena, gran momento da cuarentena, joder, é moi momento moi el sexto sentido, cando pasaban Cuidado. Hostia. Bueno, Marcos, cal é a túa proposta? Bueno, Está- pois eu, a min gustaríame falar da epidemia. Non sei que vos parece. Si... Veño. Sí, no, hasta non se está Da falando epidemia. moito. Sobre todo ahora que xa pasou, ¿no? Ahora que xa pasou, pois gustaríame falar dela, ¿no? Gustaríame, pois, bueno, pois non sei, de alguna maneira, pois, bueno, pois falar da epidemia. Non sei que vos parece a vos. Sí, claro. Sí, eu estou no Agora desexando, non? que xa pasou, que xa o podemos ver con un pouco de perspectiva, falo efectivamente da plaga justiniana, esta que pasou no século VI, entre os anos pois, no 541 ao... Aí difire un pouco os datos, non? Pero bueno, foi dende o 541 ao 544 a plaga justiniana, esta que asolou Europa, que mirade como foi esa plaga, que se cargou entre o 13 e o 20, ou aí son os datos que non son moi correctos, son que se cargou entre o 13 e o 26% da población mundial. Non son os datos moi correctos. É Dan un margen de error amplio, sí. É un margen de error amplio e, bueno, como sabedes, pois aí Justiniano I, que sabedes, bueno, un pedazo fiera extraordinario, non? Que entre os seus grandes legados, joder, deixou, pois, o, como se chama este, o Corpus Juris Civilis, que todos conocedes, que é unha compilación de todo o dereito romano, e, hostia, aí tivo taquígrafos traballando o mogollón de anos transcribindo todo o dereito romano e aí está para que despois veñan os listos a interpretar as leyes. Pois isto todo é gracias a Justiniano I, tío, un puto fiera que durante, hostia, el viviu 83 anos e sufriu a gran plaga, que lle puxeron incluso, mira si foi importante este fulano, que lle puxeron plaga justiniana, non lle puxeron plaga... porque era unha peste bubónica, podían chamarlle peste bubónica do século VI. Non, xeronlle plaga justiniana e, joder, pois, aí, como sabedes, desplomouse a economía, os artesanos deixaron de funcionar, morreu xente a tomar por culo, non sabían que facer como enterralos, tiraron ao mar, depois dixeron, hostia, no, que nos pode de las bateas todos, chamaron da Illa da Arousa e dixeron, me cago en Dios. Aquí no, Aquí no, Aquí no. E tal, morreu un montón de xente, fixo incluso, houve confinamento, a xente fixo de maneira voluntaria, fixo, bueno, houve, pois, policía controlando as calles para que, bueno, pois para que non saíra a xente. Pasou unha cousa... Está xente no chat loquísima, comentando sí, sobre esta no, plaga. Sí, é que, no, foi un momento duro. Eu quero solamente poñer un pouco tal, incluso os políticos, nesa época, as grandes faccións, non había partidos políticos, pero sí que había faccións que estaban en contra ou non, poder decidiron deixar, mirade que avanzados estaban nesa época, deixar de lado as súas disputas políticas, tío, e poñerse a currar todo no mesmo sentido, tío, que era prevenir toda esta plaga. No? Aparte que devolveu o imperio o control do Mediterráneo. Xa o tiña, pero sí, pero é que como eles controlaban o Mediterráneo, eso era un... veña peste por todos lados. Unha vez que xa pasou, vos que pensades? Que Justiniano gestionou ben esta crise ou non a gestionou ben? O sea, eu penso que estaba mal asesorado en principio, pero despois foi collendo de varios sectores que estaban acompañando no seu
no seu goberno tens que recordar, hombre, a Evagrio Escolástico, ¿no? Que eran dos escolásticos que con él estaba traballando nese aspecto antes de Yemen recibiu bastante axuda, pero viñan mal as mascarillas todas e entonces foi cando tuvo que recurrir a seda persa. Ah? Sí. A seda persa. A seda persa. Sí, ten, A ver, eu estive en... ten nombre de concesionario de coches, seda persa. Opel seda persa. Sí, dime, Pedro, que... Eu estive investigando e, por exemplo, en Twitter non hai moitas críticas a Justiniano. Non se criticou moito, verdad? Non se criticou moito a Justiniano, tampouco se louvou moito. No. Porque me parece que naquela época internet non iba moi... Iba a 16K. Claro, era internet rural, entón eso tamén fixo máis difícil o tempo de confinamento, non? De feito, cargáronse ao 26% da población, pero houve un baby boom despois. Sí. Foi unha caída e unha baixada. Foron momentos duros. Home, pois eu creo, vamos a ver, quero facer unha puntualización, 16K son os que hai na miña aldea agora. Bueno, porque... De feito, puta que os pariu, póñense a ladrar todos E habrá algunha cadela tamén, non? Ese é o tema que os fai ladrar a todos ao mesmo tempo, claro, que o can quere dormir como a calquera, pero, no, vamos a ver, no tema de Justiniano Sánchez, se gestionou ou non ben o tema este, espera que me están entrando aquí os ladróns. Decías dos cas, as megas, nas megas non creo, pero a velas ailas, non? É cosa que me gustaría dicir. No, si eu creo que, o sea, no tema de Justiniano é difícil, non? Cando ti tomas decisións e tal, ves que non tes nin o apoio de nin siquiera dos teus, claro, pues, que faz? Cerraste na túa casa a escribir un código de dereito romano. Sí, o Corpus Juris Civilis. Claro, que ainda se está estudiando hoxe en día, claro. Hostia, están aí, entendes? Entonces, claro, agobiaste, non? Eu vexo a Justiniano, pois na súa casa, agobiado, dicindo, que fago agora? Pois vou escribir un código Juris Civilis e nada máis, a tomar polo Google, pois vou botar unha cajada e pa a cama. Un peixe pa cama, claro. Sí, entón, claro. Justiniano tamén é de dicir que a través dos seus directos en Instagram. Sí, aí a verdad que concienciou moito a xente. Exacto. Aí xuntouse moitos seguidores de Soupo aproveitar as ferramentas que lle dou a época para ter a sociedade do seu lado. Correcto. E foi tamén onde naceron. Foi justo. Foi onde naceron tamén os tecores societarios, como se chaman o galpón con ladrillo vista, comisión de festas, todo o que conocemos hoxe en día. Aí ven o peche con somier, o peche de finca con somier. Claro, nós pensamos que as vacas beben nas bañeras, porque sí, non, porque eso é moi gallego, non. Isto é de Justiniano. Aí está. Por favor. E tamén o que a tapa do váter pa as galiñas, pa que entren e salien, tapa do váter pa que entren e salien. Sí, os baños non son algo como conocemos agora gracias a Justiniano. Se Justiniano non chega a aparecer, non hai mamparas de ducha. Non hai mamparas. Que coño vai a ver? Que coño vai a ver? Algo seguiríamos con bidet. Algo tan Sí. No, digo que o bidet tan en boga que está agora mesmo, non? Que a xente non sabía para que valía e agora é tan usado, non? Bueno, é máis por facer unha referencia ao que falamos antes, o DOE,
O Doe, sí, o Boe. Doe, o Boe, Doe. O Boe é da época de Justiniano. Sí, O Boe o ven instrumento. daquela. Sí, sí. Un Daquela, instrumento sí. musical. O instrumento, O Boe. claro, efectivamente. Bo. Pero bueno, canto lle hai que agradecer a ese homiño que aínda non se lle dedicou un lugar especial a Justiniano. Pois. Non sei, desde aquí un... Pois Non dai se lle daqui. dou, non se lle dou a Non se lle dou, no. Ni siquiera un supermartes tampouco. No, nada, tampouco, entendes? ¿Qué coño? Un claro. puto telemaratón, tío. Un Claro, telemaratón en Antena un 3. I love Justiniano, tío. Justiniano. I Claro. love Justiniano. Sí. Hai o I love Toriñán. Que fixo Toriñán, tío? Que fixo Toriñán? Claro. Justiniano, tío. I love Justiniano, tío. Aí, cos seus rollos, cos seus mosaicos de puta madre, cos... Claro, joa. Claro que sí. A historia, Bueno, tío, pues mira, foi ve, a historia foi unha filla de puta con Justiniano. Sí, pues desde aquí, Pues desde aquí está ben. Pareceme, vamos, apropiado, penso que todos coincidimos en que é un bo final, porque xa levamos unha hora, xusto ahora mesmo, vai facer unha hora, que quede toda a xente pensando, hostia, que injusta foi a historia con Justiniano. A historia foi unha grandísima filla de puta. Filla de puta, non hai, non Justiniano digas. primeiro, co primeiro, ademais, Sí. me diste, é co 14º, os que lle den polo cu. Pero co primeiro. Co primeiro non me lo toques. É máis, No? eu propoño que agora que no outono supoño que se celebrarán eleccións en Galicia, supoño que eu propoño que na papeleta veñan os partidos e abaixo pois unha casilla na que poña queres un programa para Justiniano na Galega xa? Sí. Ou non. Entonces, Ou as letras galegas. As letras galegas, joder, porque... Son as letras galegas, tío, para Justiniano. 10 anos morto levos. Home. Escribiu a tomar por culo, que Claro. escribiu en latín, joder, en latín e galego, É joder. noso. Ti vas a Santa Comba un sábado a 5 da mañá e... Hostia, se te fala latín. Claro, E totus tus. totus tú. Totus tú Bueno. con Coca-Cola. Bueno, pois penso que é un final maravilloso, non sei se Sí. queredes facer unha despedida a cada un de vos con respecto a este primeiro os últimos de Filipinas, que penso que tocamos varios temas, todos con bastante debate, penso que se abriron moitos melóns que se puxeron en riba da mesa moitas verdades e que penso que podemos ser un programa de referencia con respecto a Sí. sobre todo a Justiniano. Sí. Entón, como despedida, queredes decir Estupendo. algo, rapazas? Pois nada, que a xente que nos siga aí nas redes sociais, pero bueno, se están vendo isto xa nos siguen, entón tampouco, para que vou decir nada. Claro, Nada, esto darlle... Esto que... Efectivamente, acabamos de perder a Marcos. Os xoves que ven. Non, Marcos, non se... Me parece Non sei se é que está borracho. No, eu estou aquí. No, pero eu dixen, esto repetiremos os xoves que ven, pero xusto cando acabei, quedei quieto, pero fixo eu. Eu son un actor, joder, eu son un actor. Eu Ostras, dixen, que grande, eu que dixen, grande. esto repetiremos os xoves que ven. Sí. Penso que sí, a xente... Congelado. A xente se nos sigue na páxina de Facebook de Os Últimos de Filipinas, se nos lo pide, nos encantados. E sobre todo a Asociación de Amigos de Justiniano nos está chamando, temos un montón de mensaxes, gracias, por fin se habla, se dice la verdad, por fin alguien expresa todo lo que este hombre fue para nosotros. Un montón de mensajes que estamos recibiendo aquí. Sí, E que lo e máis, agradecemos. sabemos que Justiniano ten familia en Ribadeo e contactaremos con ela para Ten casa ali. Ten casa ali, segunda residencia. Segunda residencia. Pois, contactaremos con eles para, bueno, para que nos conten sí. un pouco cal fuerte- foi. Selena Gómez, bravo chicos, lo habéis hecho muy Esa bien. que é a de Sonia e Selena, non? Sí, efectivamente. Bueno, pois nada. Darlle as gracias aí a xente que está nos mandos técnicos, Ángel desde Asturias,
Juanón desde Noia, que bueno, que si saliu ben isto ou saliu mal é culpa deles, así que... Saliu gracias a eles. O sea, Son os nosos Han Solo e Chihuahua. Gracias, chavales. Hasta a semana que ven. Marcos, deixa pinchando este temazo, Marcos Pereiro. hostia, teño que pinchar un tema entonces. Vai, dalle, Marcos, venga, despídenos con un temazo. Vamos. Amigos, amigas, despedimos os últimos de Filipinas cunha Gracias por estar aí. sesión de DJ a cargo de Marcos Pereiro. Gracias a todos. Chao, chicos. Gracias. Chao. Gracias incluso aos que puxestes a páxina e marchastes pa cama igual. Venga. Venga, un saludo. Esto sigo pinchando, vos bailad, cabros. Me gustó, bueno. Justiniano Dance. Tillano Benz. Justiniano. Venga, chao, Plaga, chicos. no. La plaga no. La plaga no. Para los tristes, la gente. Plaga no. Tori Man. Bueno, eu non sei se seguides por aí aínda, pero o programa Sí. queda por aí colgado. Digo ya a xente, o programa queda por aí colgado, grabado, podedelo ver noutro momento cando queirades, vale? Veña, a vivir, son 2 días.